mulleres, quizáis porque foron poucas as asesinadas, pero, sen embargo, foron as que sufrió outro tipo de represión non tan chamativa como pode ser que teman fusilen, pero sí todo o que supón perder moitas veces naquela época a manutención do home. Julio Prada es además historiador, licenciado en Derecho y profesor tutor de la UNED de Ourense. Ha sido decano de la Facultad de Historia de Ourense, está especializado en el estudio de la represión, el franquismo y la transición a la democracia, ámbitos en los que ha dirigido una decena de proyectos, además de publicar numerosos libros, tales como Represión económica y depuración administrativa, Ourense 1936-1942, Derecho a las Repúblicas y Elecciones, El fascismo en Galicia, de la agitación republicana a la represión franquista, Ourense 1934-1939, Lo que han hecho en Galicia, violencia política, represión y exilio, Galicia en transición, violencia política, protesta social e orde pública no Ourense republicano, entre outras moitas e numerosísimos artigos, porque, bueno, é un home todoterreno, podedes atopar artigos de casi calquera publicación. Sabes como para que non me dea pudor. Bueno, sen máis dilación vos deixo, porque el, bueno, fiz un traballo tamén sobre os máis complexos que hai neste tema, non sobre a represión de xénero. Entón, bueno, vos deixo. Bueno, moitas grazas. En primeiro lugar, pois é o meu agradecemento aos amigos da Fundación CIT, ademais a segunda ocasión que ten de colaborar con eles por permitirme, bueno, compartir a estas horas tan imprudentes e venres pola tarde en Santiago con o tempo e esas cousas para falar un pouco como se decía na presentación de franquismo a represión de xénero. Desculpado que non me sente, pero que nunca me clase sentado, sempre que poido, escanqueo me dar as conferencias sentado, non? Bueno, a ver, somos un auditorio bastante variopinto, pero ao final quedamos máis os maiores que o alumnado de historiadores novos, que como non sabía auditorio, a primeira cousa que digo precisamente sempre nesta temática, sobre a cal non vou descubrir grandes mediterráneos, é que os historiadores, sobre todo cando escribimos deses artigos que se decían na presentación, casi hai unha cousa de manual por a que temos que empezar, que é este tema que vou a tratar é moi desconhecido, está moi pouco tratado, e por eso justifica que eu me dedique a decir aquí cousas novas. Cando facemos libros non tanto, pero eso forma parte de manual. Pois, precisamente por onde quero empezar en esta cuestión é que un dos mantras que habitualmente se repiten é que a represión sobre as mulleres é a gran desconhecida, que non se fixo nada desto, que non sabemos nada desto. Pois, precisamente, o eixo da conferencia, que como antes decía Francisco, podía ser moi aburrida con datos, con cifras ou con cousas, vou a empezar por tratar de demostrar que nada máis falso. A represión sobre as mulleres é unha das modalidades represivas mellor conocidas en todo o Estado español, pero particularmente en Galicia. Vamos a ver, o primeiro entender cal é o contexto disto. Isto ten un longuísimo percorrido historiográfico. Se empezou a escribir sobre a represión das mulleres desde finais dos anos 70, pero sobre todo ao longo dos anos 80 empezaron a proliferar moitísimos traballos. Que aspectos tiñan en común estas cuestiones? Pois que fundamentalmente estes primeiros traballos, se botades un bollo dos títulos, vos dades conta, que tiñan como protagonistas fundamentalmente a mulleres que viviron a guerra civil na zona republicana. Por razóns obvias, porque a guerra civil deu a oportunidade ás mulleres a sair dun espacio máis tradicional que non houve posibilidade nas zonas que como Galicia quedaron desde o principio encuadradas no bando golpista. Aquí non podía haber milicianas, aquí non podía haber esas mulleres que logo o cine tanto valorizou. Entón, esos foron os primeiros estudios que se facían. Os títulos podedelo ver. Cal era o problema segundo? O problema segundo era que a maioría destes traballos, ademais de ter como protagonistas exclusivas as mulleres republicanas e, por tanto, silenciadas que quedaban na zona franquista, é que transmitían o que chamamos unha visión especular, é dicir, unha visión de espello do que eran o momento político concreto do momento, no cal se empezaron a
escribir este tipo de biografías. E entón se definía, se publicitaba un determinado tipo de muller existente, singular, pero cuantitativamente moi inferior ao que era o conxunto das mulleres que padeceron a represión desas outras zonas. A terceira característica era que casi todas estas obras estaban guiadas por unha premisa que era o que se decía en aqueles anos. Hai que recuperar do esquecemento o nome destas mulleres. Pero eran mulleres singulares, mulleres que non representaban o conxunto da complexidade do que estaba detrás das mulleres. Entón, isto, fundamentalmente, o que serviu foi para difuminar o contexto no cal se producía esa represión sobre as mulleres e, sobre todo, porque o que fixo foi atrasar aquí no Estado español, xa non digamos en Galicia, o que era a incorporación das novas perspectivas que a historia social e cultural, por exemplo en Francia, xa comezou a introducir en aqueles anos. E nos levamos en este punto 15-20 anos de atraso con respecto a eses estudos, por o tipo de estudos que se facían. E non é nada raro. Madrid son 6 millóns de lectores, como me decían a mí, cando se publicou o primeiro estudo sobre a represión en Galicia, se que se citaba antes de lo que han hecho en Galicia, cando eu, comillas, quise vender ese libro, seguida me dixeron, pero mira, en Madrid son 6 millóns de persoas que además leen moitos. Como vendemos isto respecto de Galicia? Bueno, pois ten unha certa lógica este tipo de estudos. Que pasaba? Que sin variar de todo este enfoque, a medida que avanzaron os anos 80, sí que se produciu un cambio de matiz importante, pero que supuso un avance importante. A ver como explico. No fondo é sinxelo. Vos decía antes testemunhos singulares de mulleres. O paso seguinte foi, seguindo traballando nesa liña, pero intentamos descubrir unha identidade común de tal xeito que pasamos a estudiar grupos de mulleres. Ou seja, mulleres libertarias, anarquistas, mulleres comunistas, milicianas. Vedes, entón, aínda que sigan sendo maioritariamente traballos centrados, biográficos, centrados en mulleres singulares, sí que se aparece en aqueles estudios xa de finais dos anos 80, primeiros 90, a idea desto, fixadevos nos títulos, republicanas, rojas, mujeres libres, guerrilleras. Son casos singulares, pero que xa nos empezan a definir a idea de grupo. Por eso pon aí que non sempre se logrou superar ese enfoque biográfico. E o problema en moitos destes traballos, en todos, pero en moitos deles, é que ao seguir predominando ese enfoque biográfico, o que parece o determinante da acción colectiva desas mulleres son as súas circunstancias individuais e non o contexto social. É dicir, cando Esperanza Martínez decimos que se vincula á guerrilla, explicamos a vinculación á guerrilla de Esperanza Martínez, das súas circunstancias particulares, que por suposto son definitorias, é o importante no caso dela, ou que se fixo sobre Chelo en este documental que é paradigmático, o caso unha delicia, algunha frase que ten Chelo, ten unha frase absolutamente definitoria do que quero decir. Eu me fui ao monte por amor, digo textualmente. E entón esa frase que explica a súa participación aí, pero, se vos dades conta, escurece o contexto global no que se acaban construindo os suxeitos. Vale? Paso seguinte. Xa moi avanzados os 90, empezaron a facer os estudos paradigmáticos, houve algún un pouquinho atrás, pero os primeiros estudos que tiñan que ver o auxe dos primeiros estudos sobre cárceres. E iso tivo que ver co acceso a fontes moi concretas de carácter penitenciario en cárceres singulares, que se conservaba documentación, e que por unha ou outra razón esa documentación se conservou, ou historiadores que accederon a ela e empezaron a ver o que logo chamaríamos o universo penitenciario franquista, pero por dentro, con documentación interna dos cárceres.
moi importante. De feito, todavía hoxe media España está descubrindo esa nova vía. Aquí se fixo en Galicia o domingo, cando Raúl e eu andábamos por aí coas tesinas e as teses, accedeu a este tipo de documentación porque, por sorte, se conservaba íntegra na prisión de Ourense. Bueno, pois, algúns deses estudos corresponderon a traballos específicos sobre a represión carceraria sobre as mulleres. Si estes estudos atrasaron, foi por razones obvias. Ata moi finais dos 90 non se empeza a poder acceder a esa documentación. E logo xa é dende principios dos 2000, cando a esa documentación penitenciaria que sae dos cárceres se suma o acceso ás fontes militares, o que hoxe é o Arquivo Militar de Ferrol, pero que antes de que se cree ese arquivo xa se traballou en algunhas provincias, en particular en Ourense, con toda esa documentación, porque estaba depositada nos antigos gobernos militares, actuais delegacións de defensa, antes do seu traslado a Ferrol. Non tedes máis que ver, tamén o título destes traballos, de algún dos que trouxe, demostra que entran desta liña. Este primeiro que tedes aquí, de Mujer, Cárcere e Franquismo, centrado na prisión provincial de Málaga, foi o primeiro específico de cárceres de mulleres e o que un pouco marcou a evolución futura. Onde estamos hoxe? Para onde queremos ir, por onde eu penso que se debería camiñar en isto, despois de todo este percorrido. A ver, a primeira idea é que eu creo que xa pasamos hai tempo a fase de estudiar esa represión sobre as mulleres como algo singular, como algo illado, que facía falta, que era necesario chegar, pero agora estamos na fase de estudiar, porque hai polo menos 15-20 anos que non hai ningún Mediterráneo novo a hora de interpretar esa represión. Non ten aparecido nada que mude o que hoxe podemos considerar como o marco interpretativo global sobre a represión das mulleres. Vale, pois agora o reto é integrar ese marco interpretativo sobre o cal non parece que vai haber grandes novidades nos estudios xerais sobre a represión franquista para complexizar ese relato. Logo entenderán cando me refire a Galicia a que me refiro exactamente. O segundo gran reto é como integrarnos nese análise global do fenómeno represivo determinadas manifestacións que é o que propiamente poderíamos chamar represión de xénero, porque é unha represión que se leva a cabo sobre as mulleres fundamentalmente polo feito de ser mulleres e que é algo que non existe ou é puramente anecdótico no caso dos homens. As violacións, os famosos rapados de mulleres, a apropiación do corpo femenino, determinados tipos de represión ou de coerción social sobre as mulleres. Como integramos eso no discurso global da represión? E logo, superar o que chamamos o clásico enfoque dende arriba, porque só fixemos eso de estudiar dende a arquitectura do sistema penitenciario por arriba ou dende as fontes militares ou o que sexa, e como integramos eses estudos que estaban moi centrados na militancia das mulleres e que deron lugar a eses primeiros traballos que difundían esa imaxe da muller militante comprometida coa resistencia ou nos anos 50 ou 60 o paradigma de muller de preso ou cousas así, como se o conxunto das mulleres non sufriera outro tipo de represión moito máis sutil nos ámbitos locais, o que chamamos integrar eses micropoderes locales e a vida cotiá desas mulleres como parte dun complexo represivo moitísimo máis amplo. Eso creo que é un pouco o reto que debemos afrontar e por donde deben ir as novas investigacións, incorporando esas perspectivas de historia cultural e sociocultural que, como les decía, os franceses nos levaban 20 anos de ventaxa cando nos empezamos a facer eso. Moi ben, e que fixemos en Galicia, para convencelos que si fixemos moito que fixemos. Escaparon os meus amigos e colegas de Santiago, Lourenzo e Emilio. Pois a razón é fácil. Está aquí Toñito, mi compañero de fatigas de aquellos años, con historia, e certificará que non desminto. Cando nos estudiábamos nestas aulas, que eu cheguei no ano 87, xa levaba anos atrás, había unha especie de mantra.
os vos alumnos iban a estudiar historia agraria, os grandes de por aí. Os non malos, pero non tan bons, que non eran de 10 ou de 9 medio, nos íbamos a estudiar fontes orais, o tema da represión, o grupo de historia. Pero cando, tanto como par, pero bueno, certo había, é dicir, a porcentaxe, sobre todo en quinto, dos que optamos por esa vía, os que optamos por esa vía, cuantitativamente éramos moitísimo menores que os outros. E nunca Santiago se preocupou naqueles anos de crear, a pesar de que era a única universidade galega e a única facultade de historia que había, de crear unha liña de investigación sobre a historia das mulleres. Houve que esperar a que, moi avanzados os 90, a Universidade de Vigo, a da Coruña, se crean coa segregación no ano 90, para que nos empece a interesar isto, intentando, non digo que o conseguísemos, pero polo menos intentamos dende ali crear esas vías, ao mesmo tempo que algunhas historiadoras, en particular aquí de Santiago, empezaban a facer algunhas cousas sobre a represión. O proceso non fácil que contendan como se produciu. Houve 3 teses de doutoramento de ámbito local que foron as primeiras en estudiar a represión en xeral. Foron 3 teses de doutoramento, están aí. A primeira foi a de Chus Souto, María Jesús Souto, sobre Lugo, que sae daqui, pero que non pode ainda consultar as causas militares. Cando ela ten a tese rematada, ela fixo sobre un libro de sentenzas, pero nunca viu a documentación desas causas, xa levaba moitos anos coa tese e non podía, naturalmente, deixar de presentala se quería facer a súa carreira universitaria. A segunda foi a de Xosé Manuel Suárez sobre Ferrol, que se fai na UNED, e a terceira miña sobre Ourense. Aparecen aí as mulleres, a represión sobre as mulleres, claro, por suposto, están cuantificadas, están explicadas, pero non está singularizada. Non temos en aquel primeiro momento, pero tamén teñen que entender por qué. Non é que non comprendésemos que non había unha represión específica sobre as mulleres, que non presentaba singularidades, non, é que en aquel momento a premisa era outra. A premisa primeira era conseguir listaxes de represaliados, fosen homes ou mulleres, é dicir, saber cantos foron fusilados, cantos foron asesinados extrajudicialmente, homes e mulleres inclusive. Non é que non nos aparecesen as mulleres nos relatos, en as fontes orais. A Carolina Regueiras estaba aí permanentemente para calquera que fora da Boeiro, a Anunciación Casado, a Tanes estaba para calquera que fora da comarca das Freiras. Amada García, en Ferrol era un icono, Consuelo era outro icono na zona de Lugo. Estaban aí, pero non podíamos ainda dar ese paso. Tuvemos que esperar a primeira obra que se vai dende a Universidade de Vigo, ese libro que está aí. As mulleres en Galicia no século XX. Non tan lido o índice, da igual, pero verán que é o índice no que primeiro se intenta estudiar a muller como suxeito prioritario de todo isto. Aquí hai dende estudos sobre a muller conservadora e a movilización católica femenina nos anos 20, ata o capítulo das mulleres modernas e progresistas, como lle chamamos no seu momento, ata cárceles de mulleres, ata represión específica de mulleres, ata sección femenina. Como algunha parte tiven que ver no asunto, tamén lles confeso que a intención fundamental dese libro nese momento, por a miña banda, foi intentar crear en Vigo precisamente unha liña de investigación centrada nisto. Debo decirles tamén que con escaso éxito, porque os 3 capítulos de mulleres que hai, que partían feitos por mulleres, que partían de teses de doutoramento que se estaban facendo, ninguna desas rematou a súa tese de doutoramento. Pero foi un primeiro intento que acabaría, cando menos na cuestión da represión, por dar os seus frutos. Porque un par de anos máis tarde, non me vou a parar con isto, non teñan medo, exclusivamente para que entendan ata o nivel de pormenorización que logramos cuantificar a represión sobre as mulleres. A represión física, con un nivel de detalle moito maior que no caso dos homes. Dende o punto de vista da xurisdicción de guerra, aquí teñen toda a clasificación esta que repito, penso que non ten demasiada importancia para o que lles quero transmitir, todas as causas, non os delitos, solo porque nun mesmo delito, detrás do delito de rebelión militar, pode haber 50 comportamentos concretos, non?
Bueno, pois, o que é a acción concreta que dá lugar a unha determinada clasificación delictiva, toda a secuencia e o que é o feito punible, os resultados a nivel da imposición de toda clase de penas, e non só para o período da Guerra Civil. Están, cando menos para o caso de Ourense, perfectamente cuantificados hasta o ano 45, o mesmo esquema, dende un análise de idades, de profesións, de estado civil, de todo ese tipo de feitos punibles que dá lugar a isto, as penas que se impuxeron ata eses anos. E o que é máis importante, en realidade non só fixemos isto, sino que ademais dos nomes tamén intentamos recuperar as escasas voces que se había dende aqueles traballos pioneiros en Astorga que empezaron a mediados dos anos 80 ata testemunhos de segunda xeración. E mesmo intentamos poñer rostro, falábamos no Xantar de Seixal. Estas que están aí son as mulleres que quedaban vivas cando empecé a facer este traballo da resistencia ao golpe militar no ano 36 en Ourense, nesa aldea, que saíron á rúa e que foron por diante dos homes a intentar organizar esa resistencia e, por suposto, as guerrilleiras. E aí demos tamén un segundo paso tamén moi importante dentro do concepto de nomes e voces. Aí cunha infraestructura moitísimo maior, se recuperaron tamén testimonios de outras zonas, se fixo un labor moi importante desde o punto de vista da cartografía e todos estes datos acabaron en ese libro que están aí. Por eso non me quero parar excesivamente. Pero algo moito máis importante, que non se fixo e dubido que se poida facer para o caso da represión en conxunta e en particular dos homens. Tamén entenderán enseguida por qué. Vamos a ver, tamén desde o punto de vista que é o máis difícil de coñecer dos asasinatos extrajudiciais. É dicir, toda a xurisdicción de guerra son arquivos maravillosos, se documenta todo dentro do principio ao final, hai centenares de informes e o proceso está dende que ven a orden de incoación debido ao que sexa ata o momento en que se executa ou se dicta a sentenza. O difícil, en moitos casos, en particular no tema das mulleres, é reconstruir todo o contexto destes asasinatos extrajudiciais, que vulgarmente chamamos como paseos, pero que como teñen aquí neste esquema as cousas son moito máis complexas. Non me vou a parar en explicar a diferencia entre estas cousas, simplemente, para ver aquí e vexamos o resumo da tipoloxía desas asasinatos extrajudiciais, chegar ao mesmo resultado a niveis de a xurisdicción de guerra, que aquí se me quero parar unha cousa para que me entendan o que quero dicir. Mire, que eu diga que asasinaron a 50, 150, 200 mulleres, que 75 son execucións extrajudiciais, o resto que son fusilados, me dá información, pero non me dá moito. Necesito intentar reconstruir o contexto deses asasinatos, desas execucións, para entender cousas que ainda están por entender en outros puntos do Estado. A ver, que quero dicir? A primeira columna, pon arriba, por se non o ven, resistencia. E hai, casos de pena de morte executada respecto a mulleres, penas de morte conmutadas e a clasificación dos anos que lle botan, 30 anos, 20, 15 anos. Se eu digo que o 25,20% das mulleres represaliadas en Galicia no período que lle estou dicindo foron por actos relacionados coa resistencia ao golpe, seguro que entenden perfectamente e les cambia probablemente unha imaxe construída que ten. A mulleres non participaron na resistencia, non estuveron en ningún sitio, estaban na casa, que non sei que, non. Si eu cuantifico, explico ese contexto e acoto o período temporal no que se produce isto creo que dá unha imaxe diferente do que habitualmente se adoita aportar. Si digo que o 41% ten que ver co tema dos fusilos e logo da guerrilla, creo que tamén me matiza moito o cadro.
Vemos o papel da muller na etapa da Guerra Civil como soporte material de familiares varóns, de fuxidos das aldeas, das que eran eles. Se ao mesmo tempo digo que hai 21 e 16,54% relacionada con isto dos verbos subversivos e tal, tamén me di moita información. Antes decía Fran o caso pois dese que por lanzar un bulo ou non sei que. Isto ten moito que ver, isto ten unhas connotacións riquísimas que venen de atrás. A imaxe da muller cotilla, lenguaraz, que difunde bulos, que va de cotilleo por aí. Isto existía. Isto, nas causas militares, aínda se transmite perfectamente ese estereotipo de xénero que ven de moi atrás. Si digo que 8,66% desta etapa ten que ver con delitos económicos, estánme dicindo moitas cousas sobre o tema da fame, do contrabando, do extraperlo nos anos máis duros de medo e fame, que se chamaron a eses primeiros anos 40. É dicir, me transmite, se se dan conta, unha imaxe realmente complexa, que era o que decía eu antes, do reto de intentar complexizar o relato da represión. Nin todas eran heroínas metidas na guerrilla e na resistencia milicianas, sino que había mulleres, digamos que encausadas, represaliadas por comportamentos moito máis tradicionais, como veremos. Por tanto, isto foi un pouco o esquema do que logramos facer en toda esta. Descifrar a lógica desa acción punitiva que, como ven, era moi complexa, facer visible esa lógica, cousa que non era doado, porque os que empezamos a traballar en aqueles anos 80 con aqueles relatos eran múltiples, eran difíciles, cheos de matices. Lle dábamos nos unha lectura, ás veces, a que máis nos conviña, entre aspas, para o congreso do que se tratase. O que interpretábamos por congreso como a resistencia das mulleres no seguinte congreso era adaptación, non era tal resistencia, non? Entón, ese relato tan complexo nos permitiu, eso sí, establecer nítiamente dous grandes perfiles de mulleres represaliadas e executadas. Logo, les direi, non les deixarei coa dúbida dos perfiles. Pero sí, non quero deixar pasar por alto dous grandes temáticas, ademais da represión física, da privación de liberdade, de cárcel e iso, por as que tamén teñen transitados estes estudos. O tema das mulleres e os cárceles. Aquí que temos problemas gordos. máis no caso das mulleres que no caso dos homens. O primeiro problema é que temos dificultades para cuantificar por o problema das detidas gobernativas. Vamos a ver. Cando alguén o detén, o ingresan na prisión e logo van e o xulgan nos tribunales militares, sabemos perfectamente por qué a causa militar nos aparece. Pero logo hai unha categoría que afecta igual a homes que a mulleres, pero porcentualmente moitísimo maior no caso das mulleres, que son os detidos gobernativos. As autoridades militares, e a pesar de que a mí non lle gusta establecer moitas continuidades coa Segunda República, porque é o que decía dos servizos de vigilancia e todo eso que de 1933 están perfectamente constituídos. Cando se fala desa masiva oposición, nos esquecemos que en 1936 había 3.800 funcionarios deste Corpo de Investigación e Vigilancia que a República depurara previamente dos que viñan da etapa de Primo de Rivera e que naturalmente para os golpistas eran non sospeitosos, eran xente non só a depurar, sino a liquidar a parte que se identificaba coa República. Claro, depuraron a máis de 2.000, como non iban a sacar unha oposición para cubrir os que depuraran? Pois en isto, o problema ven da Segunda República. En 1933 aproba a Lei de Orde Pública da Segunda República, que, entre outras moitas cousas, ademais del tema de multas, de sancións, a criterio dos gobernadores civis, establece unha cousa que nos complica moitísimo a vida xa para os que tentamos estudar a violencia e todos os mecanismos de control da etapa republicana, que é esta figura do detido gobernativo. En resumidas contas, isto era que un gobernador civil, sin ninguna explicación, podía meter a unha persoa no cárcel ata 3 meses. Sin ninguna explicación. E decretar o seu exilio e porlle unhas multas que podían chegar hasta 10.000 pesetas por comportamentos que non tivesen a consideración de delito. Que fan os golpistas?
e que non cambien a lei de orde pública ata moito máis adiante. Lles vale perfectamente esa lei de orde pública e onde che tiñan 3 meses no cárcere, e se na etapa republicana pasaban eses 3 meses non recaía acusación dun xuiz contra ti, evidentemente estábamos nunha democracia con todos os seus problemas, pero estábamos nun estado de dereito, xa esa rúa. Os golpistas puderon ter tranquilamente non meses, anos, alguén sin que pesase ninguna acusación formal contra ele. Como sabemos se a unha muller ou a un home, pero en particular as mulleres que co que estamos, e sobre todo, como lles digo, porcentualmente este é un mecanismo que se utiliza moitísimo máis contra as mulleres, son detidas por razóns políticas ou por razóns de delictos comuns ou de faltas comuns. Pois non o sabemos. Ali onde se conservan registros, libros registros das prisións, pois é moi fácil. Non, hai un criterio que é o máis usado, que é mirar a autoridade que ordena a súa detención e a autoridade a cuxa disposición queda. Si ordena a súa detención o xuiz de instrucción e queda a disposición do xuiz de instrucción, podemos pensar que por unha cuestión de delitos ou faltas de carácter común, porque sabemos que os militares, todo o que tivese que ver co orde público, con comportamentos políticos, pasaba aparentemente moi doado. Pero é que o que os xuristas chaman a visa atractiva do foro militar, é dicir, a obsesión dos militares por abranguer todo e por ver no máis mínimo comportamento, eso que decía Fran, un tipo que entra dicindo que 25 años ni que porras, de ver en eso unha ameaza para o sistema, para o réxime que está en construcción, na guerra e todo o que se queira, dificulta enormemente esta diferenciación. E o que é peor, no caso das mulleres, sabemos que hai unha estrategia perfectamente definida desto, sobre todo nos anos da guerrilla. É dicir, o típico é, e tamén na etapa dos fusilos, cando digamos que non está organizada a resistencia armada, pero sobre todo na época da guerrilla. A estrategia é, resulta que ti tes un familiar antes fusido ou agora que está na guerrilla, a polas nais, a polas parellas, ou polas esposas, ou polas irmás, como mecanismo de presión para que entren ou se presenten eses fusidos, ou que saiban que van a ser malladas ou torturadas no cárcere, e esa famosa apropiación do corpo femenino que decíamos antes precisamente como este instrumento. E estamos falando, cando falamos de problemas de cuantificación relacionado con isto, que estas mulleres non é que entren unha vez no cárcere, que levan dobles, triples, cuádruples ingresos. E aínda conservando ese libro, que les digo, ali onde se conserve, entenden perfectamente que o traballo de depuración é tremendo, porque é moi fácil decir, cando vostedes se escoitan, que en España había 1 millón de presos, ou había medio millón de presos, ou que en 1940 non sei que, había medio millón de presos, non. Se produciran 1 millón de ingresos, ou medio millón de ingresos, pero non había ao mesmo tempo esa cantidade nos cárceles. Hai mulleres, non sei, supoño que non haberá ninguén da zona de Valdeorras, pero na zona de Valdeorras, en Ourense, o tema das mulleres represaliadas da zona toda de Carballeda, de Valdeorras, de Casallo, de Corzos, do propio Vilamartín de Valdeorras, eso era terrible. Había mulleres que ingresaron 4, 5 e 6 veces ao longo dun ano na prisión. E logo, ainda por riba, hai outro problema, porque se conservamos moi ben o libro registro do cárcere provincial, pero non todos os libros das prisións de partido. Mais de algunha desas mulleres que acabou logo en Ourense, seguro que antes pasou por algunha das prisións provinciais. Entón, é enormemente complicado. Tan complicado é que os que traballan en isto me pasou ese mesmo antes de vir para aquí, esta gráfica que simplemente que lles enseño para que vexan a complexidade e para que vexan que non nos engañan, que seguimos traballando e que vamos nos anos 50 con todo isto. As dificultades para diferenciar na evolución, que se ve aí, de presas por orde militar, gobernativas, as que están a disposición da xurisdicción ordinaria ou esas administrativas que se ven moi ben na gráfica, como nos primeiros anos 40, que son as que teñen casi todas que ver co contrabando. Pero é terriblemente difícil se non hai acceso aos sumarios, vale? E, por suposto, pois o que
todas e todos sabemos, e os que xa creo que temos un marco moi avanzado. O da represión sexual, como os decía, todo o mundo entende, violencia contra as mulleres, polo mero feito de ser mulleres ou esencialmente polo feito de ser mulleres. Sobre isto sí que temos un problema, se estamos falando, como te decía, de rapas, de violacións, e un problema de fontes. Desto apenas queda. Dicir, o que sabemos, o que reflexionamos sobre isto, foi fundamentalmente por testemunhas orais. E aquí é un problema. Eso, os que levamos décadas traballando con testemunhos orais, tivemos ocasión de ver como o relato sobre a represión non só das mulleres, dos homes, o conxunto da represión se foi modulando, foi cambiando, respondendo ás propias necesidades do presente. En aqueles relatos dos anos 80, eu creo que a todos nos apareceu, pois eso, a xente que quería falar de todo aquilo que nos apareceu menos, nos aparecía o contexto tamén de a famosa idea do reparto das culpas equitativo, daquela idea de consenso que nos deixou a transición, dun certo optimismo, dunha cousa de superar aquilo. Claro, estábamos a punto de entrar en Europa ou acabábamos de entrar en Europa. 20 anos máis tarde ese discurso que seguiron facendo se foi modulando, foi distinto. Bueno, non tanta equidistancia. A ver, aquí tamén había. Bueno, isto que eran os que viñan de fora aquí a matar, bueno, xa non é así, isto salía daqui tamén, aquí tamén había tal. Ata os últimos relatos que nos enmarcan isto, nesa mesma aldea de Seixalvo, que era o prototipo onde eu empecé a traballar con isto e de toda esta evolución, e onde están esas fotos, pois a última vez que fun a un acto a dar unha conferencia, xa as xeracións que son netos e bisnetas desas mulleres que tiñan aí, xa introduciron no relato a cuestión do xenocidio. Francista. E isto é enormemente complicado. E no caso do tema das rapas, que nos aparecían en aqueles testemunhos non tan abertos, pero logo cando fomos buscar especificamente, había moi poucas mulleres que se atreveran a decir das poucas que quedaban que foran rapadas. Pero en cambio os testemunhos de segunda e terceira xeración multiplican eso ata un límite insospetado. Vayan a Marín. E se van a Marín e entrevistan ali e preguntan por estas cousas, en Marín parece que foron rapadas todas as mulleres. Di Marín, di outras zonas. De tal xeito que tamén isto temos que cambiar o chip. Estamos nun momento en que non podemos preguntar a eses testemunhos o que nos tería gustado preguntarle ás víctimas directas. Claro que as temos, en nomes e voces, recuperamos a foto del Saumil rapada e máis, houve fillas desas nais que a mí me mandaron fotos coa nai rapada e esas cousas, pero a eses testemunhos de terceira xeración non lle podemos facer as mesmas preguntas que lle faríamos a El Somil. O historiable neste punto sobre a represión, máis que o feito represivo en sí, pasa a ser o relato. Eses múltiples relatos que temos que intentar entender por que van cambiando. Isto é a cuestión. E claro, algo que é a esencia da historia. Estamos utilizando hoxe conceptos que non existían en 1936. Se puderamos traer aquí a El Somil e falamos de represión sexual, usted que me habla, que esos parámetros eran distintos. Si en 1936 a unha aldea que foi represaliado o 15 ou 10% dos seus habitantes, como de la Martín de Valdeorras, llegou o concepto de xenocidio, que me dice? Non existe siquiera ese concepto, non? Entón, este tipo de cousas teñen que ser moi matizadas, moi pensadas, porque, senón, caemos en xuicios ahistóricos clarísimamente. Claro, podemos analizar as víctimas. Non me quero estender moito porque nos daría para moito, pero o relato é complexísimo. Acabo de decir os problemas que temos para recoller isto, pero cando un recolle moitísimos testimonios en lugares moi distintos, se dá conta que non existe un único paradigma de muller que fose rapaz. Pero unha das violacións, algo diremos despois. Aquí hai dende anciáns, mulleres moi maiores, ata prácticamente nenas de 14 e 16 anos que aparecen en este testemunho. Represión de clase ás mulleres pois desfavorecidas de clase máis humilde, pois non si, claro que cuantitativamente dominan máis
as mulleres de clase baixa, pero claro, porque maioritariamente na Galicia dos anos 30 había ricos, pero non tantos como pobres e desfavorecidos. Tamén hai mulleres de clase media, sobre todo fillas de profesionais respectados, médicos, por exemplo, identificados, por exemplo, os pais coa causa republicana. O tema da beleza, naqueles testemunhos, estaba farto desde pequeno, cando non sabía que me iba a dedicar a estas cousas, escoitar as miñas que bueno, era moi guapa, non sei que. Ou o relato construído de Carolina, o corpo da Carolina na neve, como destacamos a veces. Son relatos construídos que logo non teñen que ver coa realidade, porque temos dende mulleres que non se distinguían precisamente por a súa beleza exterior e, por tanto, esa cuestión tan repetida de que, como era moi guapa e era novia de outro, pois por eso arraparon el falangista, que tal, non sei que. Eso pode estar presente, pero como categoría e como feito determinante é moi discutible. E logo, claro, nesto tamén hai que distinguir algo que me entenderán facilmente. Vamos a ver, a mí, cando empecé a falar en público, aínda sin ler a tese, da cousa que a mí me iba aparecendo naqueles sumarios militares, a cousa que máis me costou convencer o meu auditorio naqueles anos era que a represión se produciu por algo. Eso de que, no, o meu pai nunca se metera na política, no, o meu pai nunca participara en nada desto, no, o meu pai nada desto. Esta rapárona porque, como non quiso ser novia de... No, no. Costou terriblemente cambiar ese discurso e asumilo. É fácil entender por que había ese discurso. 40 anos de demonización, é o primeiro que recordo da miña nai cando aprobei a oposición, non foi neno que ven que non sei que. Ahora que tienes solucionada a vida, non se te ocurra meterte por él. Foi a primeira fase que me dixeron con 23 anos recén cumpridos. Aprobei as oposicións. Entón, a ver, todo isto se explica por aí. E entón, hai outra segunda parte que era no que esa xente que a mí me rebatía aquel discurso tiña a súa parte de razón, e eu lle explicaba, me dicía, pois explícame como el comunista máis comunista de la aldea estuvo tan pancho e este pobre que non era para nada comunista ni nada, matado. Vale. Mira, deseixado, cando estudiei o que estudiara con fontes orais coa causa militar, cando chego 20 anos despois das primeiras entrevistas, 15 anos despois, e digo, no, pero mira, este que me dixeras que non se metera en nada, resulta que era o dirixente do sindicato local de aquí. Bueno, sí, pero que eso, como tiñamos que estar afiliados para poder traballar, non había xa, pero era dirixente do sindicato. Sí, pero este autor era máis comunista, certo. Hai que distinguir en todo isto o que é ese contexto que eu decía da razón última de por que unha persona, neste caso unha muller, foi sinalada para ser rapada e, en cambio, outras que, en teoría, digamos que deberían ter máis papéis para ser rapada, non lo foron. Aí é onde entra ese nivel da rencilla, da retesía persoal, que se un problema polos regos, que se efectivamente porque me quitou a noiva, que si porque tiñamos unha liorta que viña de atrás en non sei que festa. Me serviu o contexto que había en aquel momento para sinalar a alguén concreto, pero ese alguén concreto sí que se, comillas, se distinguira por algo atrás, porque había un móvil para o sinalamento, ainda que a razón fose individual. E isto nos relatos non sempre é doado de percibir. E logo, algo que debemos evitar, o mesmo que aqueles primeiros estudios que te decía, que eran mulleres, que por ser singulares estaban excluídas dese contexto de por aí. A cuestión está en cando un acto de vinganza persoal, como pode haber aquí, se acaba convertindo en un acto de exclusión colectiva. Porque o que non podemos creer é que se rapados, aí teñen eses exemplos desas fotos que lles decía antes, esas, vamos a ver, todas estas son fotos reais, hai algunhas de posada creadas así, pero as dúas do medio que están aí son de mulleres que conservaron esas fotos e que as guardaron os seus fillos e as puxeron aí. Non que posaron
en un determinado contexto, como esa foto famosa das peladas da prisión de Oropesa que están aí, ou como esa do medio que non é real, que é unha reconstrucción dunha película que hai. Vamos a ver. O que sabemos, igual que esta última que se ve aí a un rapando, son reconstruccións de filmes e de documentais. O que quero decir é que o rapado dunha muller é un acto, por definición, de carácter colectivo. Isto se fai diante de toda a comunidade. E isto plantexa moitos problemas, incluso en día, dentro do seno, xa non digamos é unha aldea pequena ou mesmo unha vila, de asumir con todo isto, porque respecto aos verdugos non hai dúbida en todos os relatos, e por suposto, os milicianos de toda clase e condición, especialmente os falanxistas, se levan a palma en toda esta historia, en todos estes relatos. Pero tamén hai mulleres da sección femenina. Jesús Manuel, o do Magisterio, ven de Petín, metido na rúa ali. En Petín, na rúa, todo o mundo pon en primeira persoa unha muller da sección femenina que se distinguía por ser a que máis rapaba a mulleres do lado. E aquí como interpretamos? Tamén esta muller tiña problemas con esas porque te quitaron un nóvido ou algo por o estilo, ou por o tema da beleza física. Son realmente elementos moi complexos que, no caso de a represión de xénero, da represión específica sobre as mulleres, é realmente complicado. Porque, no caso de que, cando participan mulleres, é moito máis difícil asumir por as propias mulleres no relato que houbera mulleres que, sabendo o que significaba ese acto socialmente para a muller, con todo o que hai detrás, porque igual se creen vostedes que inventaron os golpistas esto del rapado. Leen vostedes a Biblia. Dende a Biblia, o rapado da muller o que remite é un acto de transgresión. La mujer adulta, o rapado, eso está na Biblia. E dende a Biblia, a inmensidade das culturas no acto do rapado da muller, con todo o que simboliza o pelo, teñen ese acto do rapado como un castigo á transgresión. E a transgresión pode ser de toda índole. Estamos falando dos valores morais, patriarcais, del adulterio, dende a Biblia ata un montón de culturas, pasando por actos de transgresión que non teñen que ver con isto. Detrás desto, destas mulleres que, por exemplo, na Segunda República encabezaron unha manifestación, que agora isto non cadra cos novos valores do réxime, hai un acto de transgresión. Porque as cousas son complicadas. Pero que o que dá, o que chaman os sociólogos pomposamente, a estructura de oportunidades políticas para levar a cabo este acto? Naturalmente o golpe de Estado. E o golpe de Estado que xera as condicións para que este acto, con todo o que implica, se converta no que é.